Pois eu diría que María Mariño é unha especie de milagre, e é un milagre porque ela conseguiu romper o veo de invisibilidade que podía ter ela e a súa literatura, como tantas outras mulleres artistas do seu tempo. Nesa ruptura tivo algo que ver na Boneira e o estreito círculo de amigos que sacaron a súa poesía fora do Courel. Ela non é unha poetisa popular, é moderna, é rompedora, rompe as figuras coñecidas. Decía Noboneira que era unha dinamiteira da fala, e efectivamente ela rompeu a lingua, pero logo con todos os pedazos que lle quedou despois da gran explosión conseguiu reunilos todos e forxar unha lingua nova, unha forma lingüística novidosa, orixinal, e que era un medio absolutamente eficaz para o tipo de poesía intimista que ela facía e no que demostrou unha grande mestría.